Detrás destas cifras anónimas, e remato, están vostedes. Están as alcaldesas e os alcaldes e os concelleiros que estimulan os compromisos dos veciños. Parabéns aos alcaldes. Están as empresas que, ademais de prestar toda a súa plantilla, pois estimulan a súa plantilla para facer a doazón e, polo tanto, están de acordo en invertir unha hora e media de traballo en facer a doazón e despois pois reconstituir ou reconstituirse os doadores. Están as Forzas Armadas, que dende sempre souberon o que é a solidaridade, porque ese é o seu traballo, a solidaridade na defensa dun país. Están os centros de ensino universitario e non universitario, porque a herdanza solidaria hai que estimulala dende o inicio do contacto coa sociedade civil e aí se produce nas aulas e nas universidades. Están igualmente as iniciativas innovadoras e as campañas especiais de doazón. Están as irmandades de doadores, representadas aquí, e, por suposto, están os bombeiros da Coruña, nese vídeo excepcional que gravaron absolutamente solidario, e, sobre todo, están os galegos e as galegas que dan o tipo. Xentes como Andrés, como Ignacio, como Inmaculada, como María José, Sonia, Pablo, Elena, Carlos, Xesús, Rafael, Rubén e Romina. É un privilexio ser un galego como a vos, compartir con vos ese compromiso de doar sangre unha vez cada 4 meses.